empatou no derbi diante do Celta, pero Riazor sempre unha garantía, e a máis cando hai un ambiente espectacular como hai o de hoxe, un ambiente, Xosé Luis Núñez, que nos lembra moitísimo o da Liga de Campeóns diante do Manchester. Si é unha boa entrada, unha fantástica entrada, mellor esta temporada, cheo total e absoluto no Estadio Municipal de Riazor. En canto o ritmo de venda de entradas, onte esgotáronse todas as entradas máis baratas, é dicir, as que estaban entre 2.500 e 4.000 pesetas, quedaban a venda entre 5.500 e 8.000 pesetas, as entradas máis caras, pero hoxe parece que se deu ese tirón final e o Estadio de Riazor rexistra a mellor entrada da temporada. Un cheo total e absoluto cando entra o Deportivo o centro do terreo de xogo no Estadio Municipal de Riazor. O Deportivo ocupa na clasificación o quinto posto, ten 11 puntos. O Fútbol Club Barcelona é líder, este equipo que ven na imaxe, e ten 14 puntos, 3 puntos máis que o Deportivo. O conxunto galego que ven a Molina, que ten esa camisola con número 2 de Manuel Pablo, Molina e todos os xogadores, a dedicatoria que lle mandan os xogadores do Deportivo. O xogador Manuel Pablo, lembren, mancado no derbi diante do Celta, unha rotura de tibia, pero estará, pois veremos a súa recuperación, pero en principio uns 4, 5 ou 6 meses, dependendo da evolución de Manuel Pablo. E xa lle dedicaron o gol ao mércores pasado, na anterior xornada de Liga, o gol de falta de Donato no campo do Villarreal, e hoxe viron ese sexto precioso dos xogadores do Deportivo que saíron todos con ese número 2 ás súas costas, incluído o gardamallas Molina. Ademais, compañeiros, esas camisetas foron parar as bancadas, todas as camisetas con número 2, co dorsal que luce Manuel Pablo nos partidos do Deportivo, foron parar todas as bancadas. E ademais lembrar tamén un detalle fantástico de Lionel Scaloni, que na previa deste partido e a través da Televisión de Galicia quería, e quixo, así o fixo, enviar un saúdo a Manuel Pablo, que sen dúbida está tamén no ánimo dos presentes, como podedes comprobar, con numerosas pancartas espalladas polas bancadas do recinto herculino. Unha aperta dende aquí, dentro dos afeccionados do fútbol, a Manuel Pablo, que vai disfrutar con este encontro co seu equipo deportivo. Vai xogar en Riazor contra o Fútbol Club Barcelona. Un Fútbol Club Barcelona que dicíamos que chega aquí con moitas e numerosas ausencias. Están convocados coas súas seleccións Coco, Anderson e Rivaldo, na mentres que mancados están Abelardo, Dani, Rosenbach, Cristanbal, Overmars, Sergi, Gerard e tamén o argentino Saviola, o último en caer da convocatoria de Charly Resac. Saviola sofre un artrite no pé dereito. O corpo médico do Fútbol Club Barcelona dicía que podía xogar este encontro se el quería ser infiltrado, pero rexeitou esa medida o xogador argentino e non vai a estar aquí en Riazor. Iso provoca que no banco de suplentes, con Charly Resac, a máis do porteiro Reina, haxa 4 xogadores do filial, entre eles 2 xogadores galegos, un coruñés, Nano, e un xogador lugués, Trasorras, que estarán acompañados por Oleguer, por Fernando Navarro e tamén polo brasileiro Thiago Mota. O colexiado deste encontro, Esquinas Torres, un andaluz que ten fama de ser moi, pero que moi tarxetero na primeira división. De feito, e dos que están a piques de conseguir unha marca superando os árbitros máis tarxeteros desta primeira división. O Barcelona hai moito tempo que non gaña aquí na Coruña. De feito, das últimas 9 visitas tan só unha victoria do conxunto catalán. Un equipo que esta temporada só recibiu 2 goles nas 2 primeiras jornadas de Liga, 2 goles de penalti a máis do porteiro Bonano, e que chega aquí nun gran momento de forma, porque leva 3 victorias consecutivas o Barcelona, e o equipo menos goleado da categoría está invicto. O Celta e o Valencia tamén están invictos na primeira división, ainda non perderon ningún encontro, pero non puntúa aquí en Riazor dende a temporada 1996-97. Principiou este partido en Riazor, xogou líder o Fútbol Club Barcelona contra o quinto clasificado, o Deportivo da Coruña. Lembren que o Deportivo o se vai xogar con Molina na portería, Héctor, Donato, Naivete, Romero na liña defensiva, no dobre pivote Dúser e Sergio, por diante Fran na esquerda, Valerón de media punta e Roy Macai de interior dereito, e como dianteiro centro Diego Tristán. No Fútbol Club Barcelona, Bonano na portería, Puyol, Reisiger, De Bure, Gabri na liña defensiva, Luis Enrique, Xavi Coqui por diante e Cloifer, Giovanni Alfonso como tridente ofensivo. Vai sacar de banda Héctor, que xoga o seu segundo partido co Deportivo, segundo partido tamén como titular na das fichaxes esta temporada do conxunto galego que chegou dentro do Sevilla. Tocaba Coqui para Luis Enrique, está atrás para Xavi, ten a pelota Fran de Boer, xoga con Coqui. Hai xogadores do Fútbol Club Barcelona como Cloifer, Fran de Boer e Coqui que non están esta fin de semana coa selección holandesa,
porque así yo pediu Fran de Boer o seleccionador Luis van Gaal. Tamén por ese mesmo motivo non está Roy Mackay. Saben que Holanda non vai a estar no vindeiro mundial e xogaba un partido intrascendente contra a selección de Andorra. Vai sacar de banda o conxunto catalán o xe holandés Reisiger. Vai estar na liña defensiva do Barcelona, no centro da defensa con Fran de Boer. Xoga o seu primeiro partido da temporada, un xogador que se mancara a mediados de agosto e que se recuperou a punto para este encontro, igual que Alfonso. O balón de Héctor para Mackay, aguanta o holandés do Deportivo, vai meter o balón na área, toca Puyol. Puyol para Luis Enrique, vai a pelota o asturiano, por diante está Alfonso, tamén Cloifer, e pegado á banda dereita está o brasileiro Giovanni. Unha das grandes sensacións desta primeiras jornadas de Liga do Fútbol Club Barcelona. Unha das fichaxes a máis que mellor se está a acoplar o que pretende deste equipo Charlie Resac. Para o Deportivo no centro campo, Dusser buscaba o pase cara a Sergio e falta que asubiu o colexiado. E o segundo partido da Liga que xoga como titular Dusser, que fora titular nas Palmas na segunda xornada de Liga. Aquel día tamén porque non estaba Mauro Silva. Daquela Mauro Silva estaba coa selección brasileira. Esta volta Dusser é titular porque Mauro Silva en está mancado, sofre unha rotura de fibras. O balón do Deportivo, lanzamento ás más de Bonano. E o primeiro lanzamento a portería deste encontro, chegando ao minuto 2,5, o lanzamento de Diego Tristán. A primeira ocasión e o primeiro lanzamento a portería do encontro. Que ven aquí repetido. Están que lle marcar o conxunto catalán un gol a temporada pasada. Tamén un lanzamento potente, habitual do dianteiro do Deportivo. Non son esta campaña, malia que Diego Tristán e Mackay están a pasar polo seu mellor momento goleador, e iso que o conxunto galego é ata agora o máis goleador da categoría con 12 goles. O porteiro menos goleado que vían aí o argentino Bonano. Ten a pelota Xavi no centro, por diante Alfonso, tamén Cloifer, vai o balón para Alfonso, aí fora de xogo. Alfonso, outra das grandes novidades no Fútbol Club Barcelona. Alfonso e Reisiger recibiron a alta médica esta mesma semana e son titulares. Este o fora de xogo, primeiro que asubiu o colexiado andaluz. O Donato con Naivet, este con Tristán. Tristán para Valerón, toca a Canario, boa parede dos xogadores do Deportivo. Buscaba Valerón a Mackay, o lanzamento deste as más de Bonano. Por as aproximacións do Deportivo. Por certo, un Mackay que está sendo seguido en directo por 50 holandeses que están, 50 mariñeiros holandeses que están nunha fragata na Coruña, que están presentes nun dos currunchos da grada de pabellón superior, onde se pode presenciar unha inmensa bandeira do seu país co nome do dianteiro holandés. Xogador moi motivado cando se enfronta ao Fútbol Club Barcelona. Malia que Ose Mackay en principio vai caer máis cara a banda dereita. Era unha das grandes sorpresas que Víctor, por exemplo, que xa ten a alta médica do Deportivo, non estivese no conxunto titular. O segundo fora de xogo do Fútbol Club Barcelona, toca xa Molina para Donato. Donato con Naivet. Moito campo por diante, o marroquí vai subir, agarda o Fútbol Club Barcelona atrás. Tan só coloca cando defende o Barcelona Alfonso como xogador máis adiantado. E despois o Resac coloca unha liña de 5 xogadores no centro do campo. De feito, o Fútbol Club Barcelona agora está con Puyol, Fran de Boer e Reisiger como únicos defensas. Está a xogar o equipo catalán con 3 defensas. Naivet con Sergio, este con Donato. Vai recoller o pase de Donato Naivet. O balón arriba do marroquí, buscaba precisamente a Romero, que marchaba de Giovanni. O Barcelona xogue con tan só 3 defensas, pode provocar que o Deportivo polas bandas cree moito perigo. Mete o porteiro argentino, balón no campo deportivo, toca de cabeza Donato. Baixa esa pelota Sergio. Está na banda dereita Héctor, é quen recibe. Balón arriba de Héctor, en contra Valerón, por diante está Mackay. Tamén está Diego Tristán, Fran cara ao centro. O pase de Valerón para Diego Tristán, marchou de Xavi. Aparece agora Coqui, tocou holandés e balón para Héctor. Volve a baixar a pelota Héctor, volve a encontrar na banda dereita Valerón. Valerón para Mackay, aguanta o holandés. A entrada do seu compatriota de Philippe Coqui, ten o balón Xavi. Non
contra o contragolpe o Fútbol Club Barcelona porque estaba ben colocado o Deportivo. Agora a presión do Deportivo provoca esta recuperación. Buscaba un autopase Fran diante de Puyol. Balón para o Fútbol Club Barcelona. Houve fora de xogo nesa acción de Alfonso. Controlou Donato. A pelota de Valerón para Héctor. Está dominado o Deportivo nestes primeiros minutos. Xa superamos o minuto 6 desta primeira metade. O balón na procura de Diego Tristán. Centraba Héctor. E vexan con que facilidade está a tocar no centro Deportivo. Novo balón arriba desa volta de Fran. Busca a pared de Diego Tristán. Aparecía aí Sergio. Tamén apareceu Fran de Boer, que foi quen tocou. Xavi para Luis Enrique. Empeza moi eléctrico este encontro en Riazor. Abre o xogo Luis Enrique para a banda esquerda. Aí está Alfonso. Diante de Alfonso, Héctor. 4 xogadores do Barcelona neste ataque. Alfonso con Cloifer. Unha parede moi complicada. Meteu a perna Donato. A loita no centro do campo. Adiantouse Coquí. Ainda agora tamén Romero para Fran. Perdeu o Deportivo, pero recuperouse ao conxunto galego. O Barcelona mantén esa liña de 3 defensas. Xavi por diante, despois moitos centrocampistas. Hai moitos ojos. Ataque o Deportivo pola banda esquerda. O balón para Fran, o centro de Fran a busca dun remate fora. Que gran ocasión do Deportivo no minuto 7. Que ben tocou o Deportivo. O primeiro diálogo entre os xogadores do Barcelona. Certa descolocación nos homes de Charly Resach. Este o centro de Fran e o cabezazo de Diego Tristán. Parece satisfeito Javier Irureta por lo que están facendo os seus homes de momento, porque o único que fai é animar todas e cada unha das accións, sobre todo un home, Héctor, o que está a inspirar confianza nesta reciente titularidade estreada o pasado mércores en Villarreal para o xogador almeriense. Pois 3 lanzamentos a portería, 3 lanzamentos do equipo galego. De feito, vemos que ás veces Diego Tristán e Macai case que forman unha liña de 2 dianteiros. Agora, por exemplo, Macai está na banda dereita, pero cando ataca o Deportivo, descuida a banda dereita o Deportivo e Macai colócase na punta de ataque con Diego Tristán. O balón Alfonso, tras ele estaba Héctor, tamén tapado por Sergio. Xoga atrás o dianteiro con Fran de Boer. Fran de Boer para Luis Enrique, aparece Dussel e o presión que hai falta do xogador do Deportivo. Dussel que esta temporada xoga cando non está Mauro Silva. Dicíamos que na segunda xornada Mauro Silva estaba coa selección brasileira. Agora Mauro Silva está mancado. E de aí que Dussel, un home que brillou na temporada da pretemporada do Deportivo, sexa titular. O centro do Fútbol Club Barcelona, as mans de Molina, anda que había fora de xogo. E o terceiro fora de xogo do Barcelona. O centro sempre moi perigoso dese xogador de Giovanni. E o fora de xogo que a subiou Esquinas Torres. E a primeira aproximación do Fútbol Club Barcelona. Nesta acción non había fora de xogo. Aí cando centra Giovanni. Esta acción que chega case que no minuto 9 da primeira metade. Vai xa ben o balón co peito Diego Tristán. Vai sacar de bando o Fútbol Club Barcelona. O Barcelona que leva 3 victorias consecutivas na Liga. Malia que aquí en Riazor leva varios anos sen puntuar. Concretamente desde a temporada 96-97, si non me falla a memoria, un gol de Pizzi propiciado por un erro naquela ocasión de Elder. Sí, dende esa temporada, 96-97. O balón arriba, toca de cabeza Cloifer. Acaba a pelota nas mans de Molina. Un Barcelona que na década dos 90 chegou aquí a Riazor como líder en 2 ocasións e sempre perdeu cando o equipo catalán chegaba aquí como a líder. Toca Fran no centro campo para Valerón. Aguanta o Canario, diante dele está Xavi. Busca unha referencia a Valerón, encontra a Sergio. Posicionado o xogador do Deportivo por 2 homes do Barcelona, onde les era Coquí. Agora toca o capitán Luis Enrique para Coquí. Balón de Coquí para Luis Enrique. Aguanta este diante de Sergio. E o balón Cloifer no centro do campo. Saben que nos últimos encontros Cloifer non é dianteiro centro Barcelona, senón que máis ben xoga como home de enganche, como media punta. Igual que este xogador, Giovanni con Cloifer. Aguanta o holandés, pedía falta Giovanni, sigue o xogo, balón para Coquí. Está Héctor diante de Coquí, aí está moi o xogador holandés de Barcelona, tocou Héctor, contragolpe para o Deportivo. Macai dá con Diego Tristán, pero apareceu Gabri. Gabri toca para Bonano, porteiro argentino do Fútbol Club Barcelona. Unha das caras novas esta temporada, onde que chegou dende o River Plate. E que nas 4 últimas jornadas de Liga non recibiu ningún gol. Leva casi que 400 minutos, agora máis de 400 minutos Bonano, sen recibir ningún gol. Está moi preto da marca de Andoni Zubizarreta, que cando Cruyff conseguira unha Liga co Barcelona, chegara a estar
507 minutos en recibir un gol. Para la segunda liga de Johan Cruyff no Barcelona. O balón que recupera o Deportivo no centro. Duser contra Valerón na banda dereita. Vai chegar ao centro do Canario, cara segundo pau. Aí vai aparecer Fran. Antes tocou de cabeza Gabri. Vai esa pelota Xavi. Diante del volvía a estar Duser. Xavi so ten por diante a Alfonso, a Giovanni na banda dereita. Detrás a Kluivert. Besan a posición de Kluivert. Adiántase Héctor a Luis Enrique, pero toca Coquí. Novo balón para Patrick Kluivert. Holandés xoga na banda dereita con Giovanni. O duelo nesa banda, Ose, Romero, Giovanni. Hai moitos xogadores do Deportivo tapando o xogador brasileiro do Barcelona. Xogou atrás con Kluivert, este con Xavi, Luis Enrique con Philippe Coquí. Novo balón para Luis Enrique. Coquí aparece na banda esquerda con problemas o Barcelona. Aí está a tapar moi ben o Deportivo, que a máis acumula xogadores. O equipo de Irureta falla a parede Philippe Coquí e Luis Enrique. O balón para o holandés, aparece Donato no corte. O centro cara segundo pau. Baixa esa pelota Alfonso con perigo dentro da área. Ollo lanzamento desviado, moi desviado do Barcelona. E o primeiro lanzamento a portería do conxunto catalán neste minuto 12. E balón para o Deportivo. Centro que chegaba Nico Kiden na banda esquerda. Daba Alfonso atrás e despois o lanzamento moi desviado. De feito, saco Deportivo de banda. Ese lanzamento de Giovanni no minuto 12 desta primeira metade en Riazor. Este que ven o marroquín Aibet tivo unha grandísima ocasión o mércores pasado no campo do Villarreal de certificar unha nova remontada do Deportivo esta temporada. Marcha Donato de Alfonso e o colexiado que non hai nada nesa acción. Está a queixar agora Donato da entrada de Alfonso. Ten o balón o Deportivo. Están con Sergio. Aguanta Sergio. Diante dele está Coquí. Xoga con Duser. O balón de Duser para a banda de Héctor. Aí ten moito espacio Barcelona. Deixan moitos ocos o conxunto catalán. Aproveita o seu Deportivo. Sube Héctor. Vai buscar o centro raso. Mal centro. Tocou Reisiger. Ten o balón Xavi. Xavi con Kluivert. Tapado por Duser. Esa na posición de Kluivert, que agora marchou ben de Duser. O contragolpe en segunda oleada do Fútbol Club Barcelona. Balón para Alfonso en fora de xogo. Cuarto fora de xogo que ya subían o Fútbol Club Barcelona. Na acción estaba Giovanni, Kluivert e Alfonso, xogador que está en posición antirreglamentaria. Esta é a acción anterior de Alfonso a Donato. Pedía falta a Donato, que quedaba levemente mancado, pero non asubiu nada colexiado. Héctor con Valerón. Vean como cae Valerón cara a banda dereita do Deportivo. O centro novamente raso de Valerón. Tocou Puyol. Será balón para o conxunto galego. E córner para o Deportivo. Primeiro córner. Os centros de momento dende a banda dereita están a chegar de Héctor e de Valerón. O primeiro córner para o conxunto galego. Sacou xa Fran con rapidez. Metió o balón arriba a Héctor. Sacou a liña defensiva do Barcelona. Duser. E a xente que lle pedía a Héctor que disparara, que tiña oportunidade para facelo. Pero non se lle ve moi seguro a Héctor cando está moi preto da área, sempre en vez de buscar o lanzamento. Iso que é un xogador que a temporada pasada mosou que ten un gran lanzamento dende fora da área, pois sempre está a buscar o centro. Xa lle pasou o mércores pasado, día da súa estrea na primeira división co Deportivo, no campo do Villarreal, que sempre buscaba o centro. Toca Duser para Naibet. Novamente o balón para o argentino. Duser con Sergio. Volve a aparecer Héctor na banda dereita, que non ten a ninguén por diante. Agora dá co apoio de Fran. O balón de Fran para Valerón. Esbarou o Canario, levantouse. Marchou aí dunha tarascada de Xavi, pero dio colexiado que hai falta. Falta que subía a Esquinas Torres. Estamos en Riazor xa por enriba do minuto 15 desta primeira metade. Deportivo 0, Barcelona 0. E primeiros movimentos no banco suplentes do Deportivo. Víctor e Lionel Scaloni realizando exercicios na banda. A verdade é que o Barcelona está a defender con 3 xogadores, está a deixar moitísimos espacios na banda dereita. E aí de momento non cae ningún xogador do Deportivo. Aparece Héctor dende atrás, aparece ás veces Valerón e moi rara vez de momento o holandés Macai. Unha falta moi lonxana para o conxunto galego. Está Fran, tamén Duser. Toca Duser, acción de estrategia que busca o Deportivo ás mans de Bonano.
E saiu o segundo pase aí a Valerón, saca o porteiro argentino de Barcelona con rapidez. Toca de cabeza Naivet. Balón para Romero na banda esquerda. Ofrécese Fran, recolle o xogador galego. Aguanta o capitán do Deportivo. Apóyase novamente en Romero. Este atrás está a tocar aí ben o Deportivo. O centro está a ser superior o conxunto galego, ainda que chegou agora ese erro que se imprecisou nun primeiro momento que despois enmendou Héctor chegando dende atrás e forzando unha falta de Alfonso. Esta é a falta clara, chega tarde Alfonso. Falta que asubía a Esquinas Torres. Alfonso e Reisiger, como dicíamos, xogadores que non estiveron nas últimas jornadas co Barcelona. De feito, esta é a primeira convocatoria e o primeiro partido de Reisiger, non así de Alfonso, que estaba mancado nas últimas jornadas. E o árbitro Alfonso que teñe os seus máis e os seus menos, porque lle está dicindo que quite os colares que leva no seu pescozo e as pulseras que leva tamén tanto na mão dereita como na man esquerda o dianteiro do Fútbol Club Barcelona. Que ten que sacar todo, incluso as pulseiras de coiro. Vai o diálogo de Alfonso con Esquinas Torres. Pois que non se lle rebote demasiado a Alfonso, porque este é os que sacan rápido os cartóns. Pois ollo porque, bueno, non sei se Alfonso poderá quitar ese tipo de pulseiras. E facía un xesto demasiado raro e extraño a Resach, como dicíndolle que o cambiase. Son como pulseiras de coiro, dame a impresión desde a distancia. Son as típicas que leva Alfonso dende hai moitas temporadas. O ataque do Fútbol Club Barcelona sacou un malo Deportivo a falta. Ataca Giovanni pola banda dereita do conxunto catalán. Marcha de Romero, vai chegar ao centro de Giovanni. Ese balón sobre a portería do Deportivo, petou no traveseiro. Que o balón máis perigoso meteu Naivet sobre a súa portería. A ocasión máis clara do Barcelona chega no minuto 18 e chega nun balón rexeitado por Naivet. O contragolpe do Deportivo, chega Fran, evita que o balón supera a liña de banda. Fran con Puyol. Ahora recuperou a pelota a defensa do Fútbol Club Barcelona. Xoga Puyol, apoia sin Coquí. Aquí con Luis Enrique, que lle está dicir o colexiado que lle deixe entrar no campo a Alfonso, pero de momento pois fai que non o ve o colexiado Esquinas Torres. Xoga Fran de Boer. E o que vai protestar agora é Luis Enrique, airadamente preto de Esquinas Torres. Ataca o Barcelona, durme o balón o conxunto de Resach. Coquí que envía agora o balón fora para que entre Alfonso simplemente. Que detalle, agora Esquinas Torres vai cara a Resach, cara a Alfonso. Vimos ver o que pasa. Bueno, que maneira de complicarse un partido colexiado. Viron o que fixo Filipe Coquí e non lle valía a Esquinas Torres que lle pise o cuarto colexiado, que non tiña ninguna pulseira, que foi el. Hemos repetido o balón o traveseiro, o centro de Giovanni, chegaba Naivet, o balón petou no pau da portería do Deportivo no minuto 18. Agora lle devolveu o Deportivo o balón ao Fútbol Club Barcelona e vai ser o conxunto catalán que en saque de banda. Dussel para Naivet, este con Fran. Recibe ben o capitán galego, marchou de Gabri, vai cara ao centro, marcha tamén de Xavi, aparece Coquí, toca o holandés, pero está aí Fran ainda na acción. Buscaba a Romero na banda esquerda, Diego Tristán. Será balón para o Deportivo. Nos a camiño no minuto 20 desta primeira metade. Deportivo 0, Barcelona 0. Tres lanzamentos a portería do Deportivo. Un balón perigoso que Naivet metía na súa propia portería no traveseiro, con ocasión máis clara do equipo visitante. Aguanta Valerón, marchou de Xavi, o centro moi perigoso, tocou ese balón Reisiger e será córner. O segundo córner para o Deportivo. Tocou Reisiger, este xogador que ven aí. E novo saque de esquina para o equipo de Javier Irureta. O centro de Valerón. En esa acción estaba Macay con Reisiger. Hay un córner. Fran, o capitán do Deportivo, collo coiro. E quen vai sacar dentro do curruncho agora é Sergio. O Luis Enrique, o capitán do Barcelona. Esa pelota a Fran con problemas. A presión do conxunto catalán. Fran cara ao centro con Diego Tristán, aguanta o dianteiro, marcha de Luis Enrique, toca Puyol, loita por ese balón Sergio, toca Sergio para Luis Enrique.
Giovanni marchou de Héctor. Hai 4 xogadores do Barcelona neste ataque. Hai 8 defensores do Deportivo. Bo balance defensivo do Deportivo. Toca agora Reisiger para Coquí. Busca Coquí a Giovanni. Encontra primeiro Alfonso. Giovanni segue na banda esquerda. Alfonso. Pide o balón Luis Enrique, o capitán para Coquí. Aguanta holandés, agora sí. Coquí encontra na banda esquerda Giovanni. Diante dela Héctor. O brasileiro atrás de novo con Filipe Coquí. Sergio diante de Coquí. Balón para Luis Enrique. Controlou o capitán do Barcelona. Marcha de Dusser. Hai falta. Falta perigosa para o Fútbol Club Barcelona, que chega no minuto case que 22 desta primeira metade. A falta do número 23 do equipo galego, de Aldo Dusser. A falta que ven repetida. Non hai ninguén do Fútbol Club Barcelona preto do balón. Coquí semellaba que lle doía unha man. Foi cara ao banco. Tamén estaba Xavi interesándose polo seu compañeiro holandés. E agora sin ningún tipo de presa vai sacar o equipo catalán. Da Xavi preto do balón. Coloca Molina 2 xogadores na barreira. 4 atacantes do Fútbol Club Barcelona dentro da área do Deportivo, onde hai ata 9 xogadores galegos. O lanzamento directo de Xavi. Sabe o Fútbol Club Barcelona que Molina coloca poucos xogadores na barreira. O lanzamento moi perigoso. E que atento estivo na portería Molina. Lanzamento directo de Xavi. E tocou o porteiro do Deportivo. Será córner o primeiro para o Fútbol Club Barcelona. Ocasión de Xavi chega no minuto 22. Vai ser Xavi tamén quen xa querendo Currunza. Agora sí suben máis xogadores do Fútbol Club Barcelona. Balón cara o primeiro pau. Tocou Dusser. Vai a pelota Diego Tristán. Busca a carreira de Macai na banda dereita. Macai con Reisiger. Sai no corte Puyol. Toca Puyol para Xavi. Este atrás con Reisiger. Agora pide calma Xavi e tamén Filipe Coquí. Lureta lle está dicir os 6 xogadores que presionen máis arriba. Agora a presión é de Macai diante de Reisiger. Reisiger con Luis Enrique. Este con Xavi. Aguantou Xavi un primeiro pase para Gabri. Xogou en curto para Luis Enrique. Este con Filipe Coquí por diante. Cloifer que busca o desmarque. O balón de Coquí para Cloifer. Que marchaba do marroquín a Ibet. A casa en Longo Molina. Salto de Macai con Reisiger. Gañou ese salto xogador do Deportivo, pero o balón acaba nos pés do porteiro argentino. O Fran de Boer con Cloifer. Este con Gabri. Gabri con Giovanni. O brasileiro vai cara ao centro. Aí ten varios compañeiros. Vai buscar o pase en curto. Ya con Coquí na banda esquerda está agora Alfonso. Se van a encontrarse Alfonso con Héctor. O man a man. Mal Alfonso. Será saque de portería para o Deportivo. Posiblemente na segunda metade Alfonso e quizás tamén Reisiger acusen a falla de ritmo na competición. Alfonso tan só xogara na primeira xornada de Liga 10 minutos, despois mancárase, non volveu a xogar. E Reisiger dende mediados de agosto, dende que se mancara naquel Joan Gamper que retransmitira a Televisión de Galicia, non volver a xogar un partido. Xoga polo centro canario Valerón. Marcha de Luis Enrique, tamén marcha de Cloifer. Gaña metros Valerón. Abre o xogo para a banda de Fran. Esa banda dobra a Fran Romero. Vai chegar ao centro de Romero. Meteu a cabeza Puyol. Ese balón morto na área. A caída diante de Xavi. Non subía nada colexiado. Centro arriba. O remate que non chegou agora de Diego Tristán. Boa ocasión do Deportivo. Chegou no minuto 25. Agora dio colexiado que hai fora de xogo de Diego Tristán no centro de Fran. Pero hai que ver a caída aquí de Valerón diante de Xavi. Estaba moi preto de acción. Esquinas Torres. E aí tapa Macai. E a primeira acción polémica que chega no minuto 25. Pois a repetición non aclaraba moito as dúbidas na acción onde estaba Valerón e Xavi. O Preciado subiu fora de xogo, primeiro do Deportivo. Ten o balón Reisiger. Banda esquerda do Barcelona, xoga con Luis Enrique. Con problemas o capitán do Barcelona, de novo un curto para Reisiger. Este de primeras na busca de Alfonso ou de Luis Enrique. Ese balón era moi longo. E aí vemos como toca Valerón e despois lánzase o chan Xavi e derruba o xogador do Deportivo.
despois lle dai esa pequena lavazada. Pero o certo é que Esquinas Torres estaba a uns 5 ou 6 metros de acción, non asubiu nada. E despois o que fixo foi asubiar fora de xogo de Diego Tristán. Ataque Deportivo pola banda esquerda. No centro na busca de Tristán aparece Puyol. En a defensa do Barcelona, presionada agora por Diego Tristán. Sacou Puyol, será saque de banda para o Deportivo. Está mellor colocado no campo o conxunto galego. Levamos a máis de 26 minutos desta primeira metade. Deportivo 0, Barcelona 0. Ben é certo que o Deportivo non lanza portería dende aquel cabezazo de Diego Tristán, que este que recolle dentro da área, revolves aí Diego Tristán. Había 3 xogadores do Barcelona e sacaron o balón. Decíamos que non lanza o Deportivo dende aquel cabezazo de Tristán no minuto 7. Recupera o equipo galego. Vai chegar ao centro de Romero, está Tristán Macai. O cabezazo moi frouxo ás mans de Bonano. O porteiro, pedían os xogadores man de Luis Enrique, e dio colexiado agora sí que hai man do capitán do Barcelona. O Deportivo que esta temporada dos 11 puntos que ten, 7 conseguiunos lonxe de Riazor e 4 conseguiunos neste campo. Vitoria na primeira xornada por 4-0 diante do Valladolid e despois o empate no derbi diante do Celta, 2-2. Esta temporada aquí gañou por 2-1 o Athletic de Jupp Heynckes, que lembren, esta tarde perdeu no Santiago Bernabéu diante do Real Madrid por 2-0. Está Donato e tamén Dusser preto do balón. Hai 3 xogadores do Barcelona na barreira. Vai pegar Donato, lanzamento de Donato fora. E o cuarto lanzamento a portería do Deportivo. Este lanzamento de falta de Donato chega no minuto 27. Donato que o mércores pasado marcou no campo do Villarreal de falta, fermosísimo gol. Lanzar outra falta tamén o hispano-brasileiro, moito máis preta desta que vemos repetido, e daquela que inseluciera López Vallejo, porteiro do Villarreal. A temporada pasada aquí gañara o Barcelona, gañara o Deportivo por 2-0, marcara Tristán e tamén marcara de falta Donato. Xogou Sergio con Macai, holandés agora na banda dereita, buscaba Valerón, tocou Coquí para Reisiger, o balón para Bonano. A presión de Tristán, a piques estivo Tristán de chegar ese balón antes que Bonano. Non controlou Reisiger, de banda saca con rapidez o Deportivo. O Héctor con Valerón, aguanta o Canario, presionado por Fran de Boer, tamén por Luis Enrique. Marcha dos 2 xogadores, hai un empurrón claro de Fran de Boer. Empurrón claro, desde que vemos aquí, sacousa con rapidez o Deportivo. A verdade é que cando hai unha falta ou cando hai un córner saca con moita rapidez o equipo galego. Quero evitar que se coloquen os xogadores do Fútbol Club Barcelona. Si o centro de Valerón e despois a falta que asubiu de Diego Tristán o colexiado Esquinas Torres. Portería vai sacar Bonano de a súa área, falta que subiu o colexiado. Fixo mal o porteiro de Barcelona. Baixou ese balón Xavi, xogou con Puyol. Metros o defensa do conxunto catalán, atrás con Coquí, este o pase en curto, recolle Luis Enrique, busca o desmarque Cloifer, o balón para o holandés, está tapado ben Patrick Cloifer por Naivet, e dio colexiado Esquinas Torres, que o balón para o Fútbol Club Barcelona, será córner. O segundo córner para o Fútbol Club Barcelona nesta acción entre Patrick Cloifer e Naivet. Será o pase de Luis Enrique. Aí toca a Cloifer, despois protexe Naivet, non toca o defensa do Deportivo, pero colexiado a subir a córner. Segundo córner para o Barcelona, segundo córner que vai sacar Xavi. Novamente cara ao primeiro pau, aí tocan varios xogadores, o balón para Gabri. Hai falta. Falta de Macai a Gabri. Así que pode ser unha falta perigosa. En vos lanzadores aí o Fútbol Club Barcelona, un dele Xavi. De poucos anos deleitou cun gol nun lanzamento de falta. Tamén está Giovanni. Incluso ás veces xogadores como Fran de Boer, que agora nin tan sequera se colocan preto do balón. E a falta que subiu o colexiado, a falta de Macai a Gabri. Lembren que Xavi lanzouse unha falta no minuto 22, moi perigosa. Intervención de Molina daquela, agora está Xavi preparado, lanzamento de Xavi de novo ao mesmo lado da portería de Molina, desta volta máis desviado. No minuto
Xa 31 desta primeira metade, o segundo lanzamento a portería do Barcelona. De momento, 2 lanzamentos de falta de Xavi. Lembren que tamén Naivet mandou un balón ao travexeiro da súa portería. Este lanzamento de Xavi, como encargado esta temporada de sustituir a Pep Guardiola, e que de momento está a ser titular indiscutible para Charly Rexach. De cabeza Puyol para Luis Enrique. O capitán marchar de Sergio. Aguanta ben o centrocampista do Deportivo. Agora subía falta colexiado. Falta de Sergio a Luis Enrique. E agora as instruccións son de Carlos Rexach para Luis Enrique, para o capitán do Fútbol Club Barcelona. Va a falar con moitísimos xogadores o técnico do Barcelona. Antes falaba con Reiziger cando Xavi lanzaba falta, e agora fala con Luis Enrique. A presión do Deportivo, presiona a Macai e a Fran de Boer, o colexiado que hai falta do dianteiro, pero iso é o que quere Irureta, que o seu equipo lle presione moi arriba o Barcelona, que de momento mantén esa liña defensiva con Puyol, Fran de Boer e Reiziger. Fran de Boer, toca de cabeza Kluivert, non chega Alfonso, fixo antes Donato. Con problemas Fran, toca Gabri, ven Luis Enrique, a parede dos xogadores do Barcelona, coquí Luis Enrique, recuperado o Deportivo, Sergio. En o balón Sergio, vai ser presionado por Luis Enrique. Sergio para Héctor, de novo aparece aí o capitán do Deportivo, Héctor con Valerón, o autopase de Valerón, hai falta de Reiziger. Reciben cartón o colexiado, pero... E vai haber cartón amarelo para o xogador do Fútbol Club Barcelona, o primeiro cartón do partido. Pois tardou moitísimo en amosalo, pero cartón amarelo no minuto 33 desta primeira metade para este xogador, para Reiziger. Esa é a falta, o autopase que facía Valerón, a falta do defensa do Fútbol Club Barcelona. O primeiro cartón amarelo que amosa Esquinas Torres. Valerón para Diego Tristán, vai aparecer Héctor apoyando, ven o pase de Tristán, bo centro tamén, raso de Héctor e córner para o Deportivo. Será o terceiro córner para o equipo galego. Volve coller o balón Fran, agora non lle deixa que cesa Sergio, agora vai ser o capitán do conxunto galego. Terceiro córner para o Deportivo, balón arriba, moi pechado, mete os puños Bonano. Esa pelota Valerón, preto dele está Fran. Se ha atrasado, en su marca está Dussel, pero prefiere facer acción individual Valerón. Marchaba de Reiziger, o colexiado non asumiu falta. El balón para o Deportivo, de banda, saca Fran. Xoga atrás con Dusser. Sai coquí diante de Dusser, perdeu o balón o Deportivo. O contragolpe de Barcelona, Alfonso, polo centro está Xavi, tamén Luis Enrique. Diante de Alfonso está Héctor, Alfonso dá con Luis Enrique. Marcha o capitán do Fútbol Club Barcelona, rodeado de moitos xogadores. Balón para Xavi. Este xoga con Giovanni, dobra Gabri a Giovanni, vai chegar ao centro de Giovanni, ese centro cara ao segundo pau, non controla Luis Enrique, non quedou en nada o contragolpe de Barcelona. E nas bancadas aínda lle estaban a recriminar a Esquinas Torres unha falta anterior a Valerón. E o córner de Fran que metía os puños Bonano. Sacou xa o Deportivo de banda. O equipo galego que presiona moi arriba, pesan 5 xogadores do Deportivo no campo do Barcelona. E saque de banda, cando lle presionan aí a Bonano. Bonano sempre manda o balón fora, agora sacou Romero, apoiouse en Fran. E hai momentos no que o Deportivo presiona no campo do Barcelona con 5 xogadores. Hai máis xogadores do Deportivo que do Barcelona. O contragolpe agora do equipo catalán, a apertura do xogo cara a banda dereita, onde está Giovanni. Contra Giovanni, oposición de Naivet, vai buscar a acción individual, o centro. Será saque de portería para o equipo galego. Non está a aparecer de momento moito este xogador Giovanni. Levamos agastados 35 minutos en Riazor, non chegan polo momento os goles. Deportivo 0, Barcelona 0. O Deportivo, para rematar este sábado como líder, necesitaría gañar e marcar 2 goles máis co Barcelona. E o público de Riazor, os aficionados deportivistas que tamén queren apoiar a este titular desde hai 2 partidos, contando de hoxe, como é Héctor, que depois dese erro aplaudiu o xogador do conxunto deportivista.
Busca Cloifer a Giovanni, aparece Molina. Chega antes o porteiro do Deportivo e o atacante do Fútbol Club Barcelona. Balón de Molina para Romero. Avanza metros Romero, xoga con Fran, buscaban a parede, tocou ese balón Gabri. O Barcelona que a súa última saída foi en Anoeta no campo da Real Sociedade, gañou por 2-0. O mércores pasado gañou por 3-0 nese partido, xa non estaba Rivaldo diante do Mallorca. Rivaldo que esta temporada polo momento tan só xogou un partido. Ataca o conxunto galego pola banda esquerda, centro pasado. Era de Romero, vais esa pelota Sergio. Buscaba Sergio a Héctor. Tocou Reisiger para Luis Enrique. Contragolpe do Barcelona. Luis Enrique, Cloifer. E tamén Giovanni. 3 xogadores cataláns contra 5 do Deportivo. E o desmarque de Cloifer vai chegar antes que Molina. O lanzamento de Cloifer. Gol do Barcelona. Que erro do Deportivo. Había 5 xogadores do Deportivo. 3 do Barcelona neste ataque. A diagonal de Patrick Cloifer, o pase de Luis Enrique e no minuto 37 desta primeira metade o gol do dianteiro holandés de Patrick Cloifer, que marca o seu cuarto gol. Había que ver a cara de Javier Irureta despois de que o balón entrou na portería do Deportivo. Un auténtico poema, a cara de desesperación do técnico vasco. Pois o gol de Patrick Cloifer, o seu cuarto gol. De momento esta temporada Cloifer son marca Alonso do Camp Nou, porque marcara na primeira xornada 2 goles contra a Sevilla, marcou tamén no campo da Real Sociedade. E que ben fixo o holandés a diagonal. Había 5 defensas do Deportivo, 3 atacantes do Barcelona e o contragolpe guiado por Luis Enrique acabou no minuto 37 con gol do Fútbol Club Barcelona, gol de Patrick Cloifer. Terá que remontar de novo un marcador o Deportivo. Xa comeza a ser moitos os choques oficiais nos que o equipo galego acostuma a ir con desvantaxe no marcador. O centro de Fran agora pasado será saque de portería para o equipo de Charly Rexach. O Barcelona que venceu nas últimas jornadas. O porteiro Bonano recibiu 2 goles ata agora na Liga Española, os 2 lanzamentos de penalti. E o Barcelona que chega a este partido despois de gañar diante do Tenerife, diante da Real Sociedade e do Mallorca. Tamén gañaran na primeira xornada contra o Sevilla, pero despois chegaran 2 empates contra Rayo Vallecano Osasuna. Lanzamento ás más de Bonano. E ollo porque lle acaba de dar un tirón. Pide o cambio, creo que está pedindo cambio Roy Mackay. Sí, pois foi nada máis lanzar Mackay neste minuto 39 e máis problemas para a enfermería do Deportivo. Vexan aquí o lanzamento de Mackay, o latigazo. E vai sair Víctor, creo, E ao mesmo tempo o latigazo tamén para a perna do xogador holandés. Aí un momento no que se resinte desa doenza, Roy Mackay rapidamente levantou a man. Pois vaise producir o troco en canto Esquinas Torres o considero oportuno. Víctor xa está preparado para saltar o terreo de xogo. Bueno, pois marcha Mackay, pode volver a ter moitos minutos este xogador que xa xogou o mércores pasado contra o Villarreal, Víctor. Pero marcha no minuto 39 desta primeira metade holandés Roy Mackay. Lanzaba a portería, mancábase. O médico deportivo a César Cobianco, holandés, que a verdade é que marcha unha faciana na que amosa moita dor. Sería outro mancado máis para a enfermería do Deportivo, que está Manuel Pablo, está Mauro Silva con unha rotura de fibras. Salmiña xa está recuperado, ainda que de momento non conta para Irureta, malia que ten alta médica. E no minuto 39 semella que queda mancado Mackay, ainda que polo momento Víctor non entra no campo. Esta acción na que o xogador do Deportivo quedou mancado. Ten o balón o Fútbol Club Barcelona. Ataca con perigo o conxunto de Rexach. Alfonso tapou, non sacoulle ben o balón Héctor, ainda que recuperou Alfonso. Balón para Luis Enrique. Alfonso está na banda esquerda. Héctor agora mancado e agora Alfonso vai enviar o balón fora. Sacaba o balón Héctor Alfonso, despois Alfonso a Héctor aquí nesta acción. E aí cando Alfonso engancha o nocello de Héctor despois de que o xogador do Fútbol Club Barcelona tocase o balón.
Aí Alfonso toca o balón e despois na caída engancha o nocello de Héctor, que parece que tamén queda mancado porque entra Paviola. Agora entra no campo Víctor, non Xosé Luis. Si entra no campo Víctor, xa se produciu ese primeiro troco, pero ollo porque os xestos do árbitro non eran nada halagüeños para os intereses do Deportivo. Lembren que hai un troco xa no Deportivo. Entra Víctor, marchou mancado Macai. Veremos o que ten o dianteiro holandés. Os 39 minutos se mancou. E o de Héctor sí que xa non parece tan grave. Mañá que xogadores do Deportivo como Pandiani pensan que está rapado, siguen a facer exercicios de quecemento, tamén Scaloni, pero vai volver ao campo Héctor. Por lle devolverá ao Deportivo o balón ao Fútbol Club Barcelona. Dende atrás vai atacar o conxunto catalán, que gaña en Riazor por 1-0 dende o minuto 37 con gol de Cloifer. Lembren que no Deportivo entrou Víctor, que se coloca na banda dereita, marchou o holandés Macai. Toca Naibet, baixa esa pelota co peito Valerón. Pedía falta a Fran e agora sinalou a falta o colexiado andaluz. Aí fora de xogo, tío colexiado que hai fora de xogo de Diego Tristán, que é o segundo fora de xogo do Deportivo. Ambos foras de xogo deste xogador de Diego Tristán. E aí está no pase de Fran. Víctor, que xogou o mércores pasado 15 minutos no campo do Villarreal, e agora no minuto 40 entrou en sustitución de Macai. Tocaba Víctor para Héctor. Aí lle pode facer dano o Deportivo na banda dereita, un home con máis profundidade como Víctor. Vaya falta agora de Alfonso a Héctor. De novo volvían a coincidir eses dous xogadores. Non sinalou nada o colexiado. Dusser con Víctor. Reisiger con Víctor, marcha Víctor de Reisiger, tamén de Luis Enrique, tocou para Sergio, toca tamén Xavi. A loita de Giovanni con Naibet, aparece Donato, enmenda un primeiro erro de Naibet. Donato con Héctor, comenta Alfonso diante de Héctor, balón para Víctor, volve a marchar Víctor de Reisiger, e falta, piden cartón amarelo. Moyo está a pedir Irureta diciéndolle que Reisiger estaba cargándose en Víctor. Lembren que Reisiger ten xa un cartón amarelo que lle amosou o colexiado no minuto 33. Esta acción anterior de Alfonso a Héctor. Sacou xa o Deportivo con perigo. Non toca de cabeza Diego Tristán. A esa pelota Fran. Busca a Dusser, presionado o capitán galego. E adiante de la Gabri. Agora sí deu con Dusser. Este con Héctor. Volve a atacar o Deportivo pola banda dereita. Héctor para Sergio. Sergio con Romero, que dobraba o seu compañero na banda esquerda. Romero con Fran. Controla Fran, vai buscar o centro. Ese balón peta un xogador do Barcelona. Toca Puyol con Xavi. Problemas Gabri, recuperou Romero. O ataque do Deportivo, ese balón que non controla Diego Tristán. Mal reseite de Reisiger, sacou perigo Xavi. A carreira agora de Alfonso con Héctor será saque de banda para o Deportivo. Estamos encarando os últimos segundos desta primeira metade. Deportivo 0, Barcelona 1 en Riazor. Gaño ao líder da Liga Española, un equipo que polo momento aínda non perdeu ningún partido. Víctor con Reisiger, tocou holandés, aparece agora o capitán do Barcelona, Luis Enrique, con Puyol. Agora o Barcelona tras o gol se afianzou máis a súa liña defensiva. Gabri ás veces hai un lateral dereito, Reisiger lateral esquerdo, e no centro Puyol e Fran de Boer. Coqui con Luis Enrique. Capitán de novo xogan curto con Philippe Coqui. 3 minutos engadirá a este primeiro tempo Víctor Esquinas Torres. Vai chegar isto ata o minuto 48 desta primeira metade. Estamos xa por enriba do minuto 45. Xogou Barcelona tocando no centro. Gabri con Coqui. Coqui con Fran de Boer. Os azos dentro das bancadas de Riazor, os desmarques dos dianteiros, un deles Alfonso, que queda aí diante dese balón. E a verdade é que os xogadores do Deportivo están a mostrar certos despistes na liña defensiva con eses balóns longos dos defensas do Barcelona. Ben de Fran de Boer, ás veces de Philippe Coqui. Claro, desmarque sempre de Alfonso, de Cloifer ou de Giovanni. Xoga Gabri con Coqui. O balón do holandés para Reisiger. Sona Víctor, tamén Diego Tristán na axuda de Víctor. Tristán
está agora diante de Fran de Boer, balón arriba do capitán, vai esa pelota Héctor con Sergio. Sube o balón Sergio, na banda esquerda aparece Romero, tamén Fran. O amague de Sergio que encontra a Diego Tristán, pedían penalti, nesa acción estaba Fran de Boer e Diego Tristán. Pero empezou o diantero do Deportivo con Fran de Boer. E ollo contragolpe do Barcelona, Cloifer. Por diante, Luis Enrique, balón para Luis Enrique, chega antes Héctor, xoga con Molina. Mal receita agora, mal despese de Molina. Saque de banda para o Fútbol Club Barcelona. Pido disculpas agora a Molina. A Naivete tamén a Héctor. Esta acción Naki Oseonjo de Diego Tristán pois bate con Fran de Boer. O penalti aí nesa acción chegaba xa no minuto 46. A recuperación do Deportivo. Xoga Valerón, o canario con Diego Tristán, tapado por Puyol. Tristán con Fran. Na banda esquerda volve a aparecer Romero con Gabri, toca o xogador do Barcelona. Ese balón non sai de banda. Non sai de banda e acaba nos pés de Giovanni e Luis Enrique contra 5 defensas do Barcelona. O desmarque de Luis Enrique por diante, varios canelos do brasileiro, marcha Giovanni. Agora sí encontra o seu capitán Luis Enrique. Demasiados apoios de Luis Enrique, buscaba aí un pase moi complicado para Giovanni. De portería vai sacar o Deportivo. Estamos xa no derradeiro minuto desta primeira metade en Riazor. Molina saca de portería con Héctor. Avanza Héctor. Balón de Héctor, una procura de Diego Tristán, toca de cabeza Fran de Boer. Gabri con Luis Enrique. Controla ese balón con certas dificultades o capitán do Barcelona, pero tocou atrás Cloifer. Tamén Coqui para Reisiger, presionado agora por Víctor. Tapaba Diego Tristán a Bonano, ese balón moi perigoso de Reisiger e Bonano manda o balón fora. Estaba bien Tristán aí tapando a Bonano. Estamos a no minuto 48. Ten que sacar de banda con rapidez o Deportivo porque o colexiado xa está a ver pro seu reloxo. E vai ser a derradeira ocasión desta primeira metade. Héctor, balón arriba de Héctor para o segundo pau. Aí esa pelota Diego Tristán, está Fran, está Sergio, tamén está Víctor dentro da área. Da por centro Diego Tristán e agora o colexiado parou esta acción do Deportivo. Chegaba Naivete de atrás. Final desta primeira metade en Riazor co resultado de Deportivo 0, Barcelona 1. Gol de Cloifer no minuto 37. Todo preparado en Riazor porque principiou xa esta segunda metade. Deportivo 0, Barcelona 1. Lembren, gol de Patrick Cloifer no minuto 37 da primeira metade. Principiou xa esta segunda metade. E o coido Xesús Luís que sen trocos nin no Barcelona nin no Deportivo, non? Pois de momento siguen os mismos xogadores tanto no Deportivo, os mismos que remataron a primeira metade, porque lembren, no Deportivo xa se produciu un troco de Roy Mackay obligado por unha lesión da que de momento descoñecemos o alcance. Está no terreo de xogo Víctor, como saben, en lugar de Roy Mackay. Foi un único troco até de agora, pero no descanso non houve máis trocos. Dentro do Deportivo de momento non quixeron sinalar que lesión que tiña Roy Mackay. Principiou esta segunda metade con ese troco, lembren, o que chegaba no minuto 41 do primeiro tempo. Marchaba mancado holandés, entrou Víctor. Xogou Fútbol Club Barcelona. O balón para Coqui. Está por diante Alfonso como único xogador. Tocou de cabeza Dusser. Na banda dereita aparece Gabri do conxunto catalán. Buscaba Gabri a Giovanni. O brasileiro estaba máis atrás. Este toca para Xavi. Presiona Sergio a Xavi. Non hai variación no debuxo do Deportivo. O balón en diagonal. O balón arriba de Fran de Boer e a diagonal que facía Coqui. Así chegou o primeiro gol de Cloifer nun balón que levaba Luis Enrique. O desmarque de Cloifer na primeira metade e o gol do dianteiro holandés. Este un fora de xogo que ya subían a Diego Tristán, terceiro que ya subían ao Deportivo, primeiro nesta segunda metade. Cloifer leva 4 goles na Liga, 4 tamén levan os máximos goleadores, que son de Lucas, Zidane e o xogador do Betis, Casas.
Deportivo vemos que de momento non se move ninguén no banco. Hai varios xogadores facendo exercicios de quecemento, pero ninguén moi preto de Irureta, sino conxunto catalán. Está preparado Fernando. Ataca o Deportivo na banda esquerda. Balón arriba na busca dun remate. Tocou de cabeza un xogador do Fútbol Club Barcelona. Ou tamén Víctor. Agora apaña o Luis Enrique. Petaba ese balón de Luis Enrique en Xavi. Novo balón para o conxunto de Javier Irureta. Aí xa ven o balón co peito Romero. Romero con Fran. Fran con Diego Tristán, adiántase, anticipase ben Puyol, marchou a defensa do Fútbol Club Barcelona. Non hai ninguén do Barcelona no campo do Deportivo. De feito, a liña do Deportivo defensiva, vexan onde estaba. Estaba no centro do campo Naibet, Donato e tamén Héctor. Xoga Duser. Balón para Naibet. Metros Naibet, varios compañeros por diante, un dele Sergio, pase en curto de Naibet para Sergio. Atrás Sergio con Héctor, marcha de Alfonso. Héctor con Naibet, a posición de Naibet, arriba para Diego Tristán, un Diego colisiado que fora de xogo. Pois hai que velo, non parecía fora de xogo de Diego Tristán. E o quinto fora de xogo que llamamos a modo cuarto, fora de xogo Deportivo, segundo nesta segunda metade. Pois sí, está en posición incorrecta. 4 foras de xogo do Deportivo, 4 foras de xogo de Diego Tristán. Toca de cabeza Giovanni no salto con Naibet. Ante Sergio que Luis Enrique. Naibet con Duser. Balón do argentino para a banda dereita onde está Héctor. Por diante de Héctor nesta segunda metade vai a estar Víctor. O primeiro troco de Irureta, o primeiro troco de Resach. Será un xogador do filial, Fernando, un defensa. O Deportivo tocaba atrás, mal Valerón para Duser, recuperou o Barcelona, Luis Enrique. Luis Enrique de Héctor, o cambio de ritmo aí do capitán do Fútbol Club Barcelona, que se revolve. O balón atrás de Luis Enrique, recúa o xogo Barcelona, Coquí. Holandés con Xavi, non chega a Xavi, se o fai Giovanni. Giovanni para Cloifer, de novo ese pase aí entre os defensas do Deportivo. Desta volta foi rápido pase de Giovanni, non chegou Cloifer. Busca contragolpe Deportivo, Romero con Fran. Por diante Diego Tristán. Balón de Fran para Diego Tristán. Marcha Diego Tristán de Puyol. Y este lanzamiento de Tristán, petan Fran de Boer. Ese balón morto. Aguanta Víctor, buscaba un centro. Tapado ben agora Víctor por Alfonso. A recuperación de Víctor. Ha llegado al centro de Víctor. Toca Puyol dentro da área. Saco defensa do Fútbol Club Barcelona. Está Deportivo a pechar a Barcelona neste ataque. Vez con Valerón, está atrás con Donato. En la izquierda aparece Romero, desmarque de Romero, que ben o viu Donato. Ese cambio de orientación, tocó de primeras Donato, gol de Fran. Qué fermoso pase de Donato, que ben tocó Romero. E gol de Fran no minuto 5 desta segunda metade, empata o Deportivo. Gol do capitán dun xogador galego, de Fran no minuto 5 da segunda metade. Que ben o fixo Donato, que cambio de xogo Donato, estaba no centro do campo e na banda esquerda como subía Romero. Romero toca de primeiras e dentro da área define Fran. E o primeiro gol que recibe Bonano esta temporada que non sexa de penalti. O gol de Fran que chega no minuto 5. Pois estivo Bonano 446 minutos en recibir un gol na Liga Española ata que chegou Fran e no minuto 5 desta segunda metade acaba de marcar o capitán galego. E o gol de Fran que ben tocou Romero, que ben cambiaba o xogo Donato. E sensacional tamén a definición de Fran. Un franquista goleador esta temporada, porque lembremos que xa marcou en Liga e marcou tamén na Liga de Campeón. Fran que a máis lle acostumaba a marcar aquí o Fútbol Club Barcelona. Marcara cando Deportivo gañara por 2-1 e tamén por 3-1 a temporada 97-98 e 98-99. Naquelas dúas campañas marcara o xogador galego. Empatou este partido Deportivo no minuto 5 da segunda metade de Resach. Fixo o troco que anunciábamos. Marchou Reisiger, nada máis marcar ese gol Fran, e entrou Fernando, un defensa de tan só 19 anos. E temos a Roi Macaixa sentado no banco dos suplentes, con Xea na súa perna esquerda, o dianteiro holandés
De momento non temos confirmación da lesión, pero polos síntomas podería ter algún problema de fibras. Bueno, pues lembren que xa Mauro Silva ten unha rotura de fibras. A falta que saca o Barcelona, o balón de Xavi, as mans de Molina. Saca con rapidez o portero do Deportivo. A recuperación do Barcelona, con problemas Fran de Boer, presiona a Sergio. Marchou Puyol, apareceu despois Valerón, tocou Canario. Marcha Valerón, na banda dereita está Víctor, agora ve Valerón a Víctor, que está dentro da área. Vai cara buscando o lanzamento coa perna esquerda, despois buscou un centro Víctor, se percatou de que no segundo pau estaba Diego Tristán. O balón xa para o conxunto catalán. Empatou o partido Fran no minuto 5. Fran marcara esta temporada diante das Palmas na Liga. O que lidera o triunfo deportivo nos últimos minutos daquel choque na illa diante do conxunto do galego Fernando Vázquez. O Caldúser para Sergio. Non asubía nada co lesionado na caída de Xavi. Ten o balón Coqui. E con Gabri. Gabri cara ao centro, pide a pelota a Luis Enrique. Gabri prefire xogar con Xavi. E temos xa, polo menos, un adianto do que pode ter Macai, pero non se vai confirmar ata que o luns ou martes se lle faga unha ecografía. Todo indica a que a lesión podería ser similar a de Mauro Silva. Centro perigoso ás mans de Molina, o centro de Giovanni, si unha rotura de fibras, realmente unha rotura de fibras son 3 semanas de ausencia. E Mauro Silva, por exemplo, pola súa lesión, se vai perder pois case que todo o mes de outubro que ten o Deportivo, que a máis o calendario moi cargado para o Deportivo, porque en 15 días vai xogar o equipo galego 5 partidos oficiais. Xogou o mércores en Villarreal, está a xogarse co Barcelona, o mércores xoga o partido aprazado no seu día da Liga de Campións contra o Lille, despois xogará o sábado que ven na Liga Española contra o Zaragoza, e o vindeiro mércores xogará no campo do Manchester United. En 15 días 5 partidos oficiais, 2 de Ligas de Campións e 3 da Liga Española terá o conxunto galego. Se xoga o segundo, principio esa carreira tola no calendario, xogando o mércores no campo do Villarreal e hoxe aquí diante do Barcelona. E hai algún problema entre Gabri e Dussel por esa entrada do xogador do Barcelona, un pequeno rifirrafe entre ambos os dous futbolistas. Vamos ver aquí a acción de Gabri con Fran. Levantaba o pé o xogador do Fútbol Club Barcelona. Despois esa pequena rifa que quedou en nada, que sacou xa o Deportivo a falta que subiu colexiado. Ten o balón Fran. Moi nada preciso ese pase a Valerón. E fixo amago Valerón. Pensou Fran que comezaba o Canario a carreira, pero demasiado longo pase do xogador galego, que empatou o partido no minuto 5 da segunda metade. Deportivo 1, Barcelona 1, estamos no minuto 10 desta segunda metade en Riazor. Volve ter o balón o Deportivo, Donato. Vive un abrigo xogo Donato no gol, que foi precioso. Donato con Héctor, este con Víctor, tapa a Fernando, xogador do filial do Barcelona, que entrou cando marcou Fran o gol do empate. Está o holandés Reisiger aínda a punto. Levaba desde mediados de agosto lesionado, e ese era o seu primeiro partido. E a falta que asubiu o colexiado, falta que sinalou Esquinas Torres, mas Reisiger era o único xogador amonestado que vira o cartón amarelo na primeira metade no minuto 33. E ollo, porque se podería producir o debut en Liga dun galego no Fútbol Club Barcelona. O único que está na banda, que cendo, é o lucense Roberto Trasorras. E ataque do Deportivo, o balón de Valerón para Diego Tristán, pois o Diego Tristán que se pase ia para Víctor, de aí que non correse o dianteiro do Deportivo. Roberto Trasorras, o xogador lugués do Fútbol Club Barcelona, que está a facer exercicios de quecemento, xa se estreou esta temporada na previa da Liga de Campións co equipo catalán en Polonia, no partido que xogara o Barcelona co Wisla de Cracovia, e que a máis estivera algo así como 6-7 minutos Trasorras e lanzara 2 veces a portería dende fora da área con moitísimo perigo aquel día. E ademais que non disfrutou de ninguna posibilidade en Liga, ten que ser moi bonito facelo non na cidade del, pero si na cidade onde están os pais vivindo. Os pais de Roberto Trasorras están presentes neste partido.
Unha das perlas do fútbol galego ten tan só 20 anos. A temporada pasada fora convocado a un partido tamén do Barcelona en Galicia, en Balaídos contra o Celta, pero daquela quedara sen xogar. Vai sacar de banda o conxunto galego. Aguanta Diego Tristán, tapado por Fran de Boer. Víctor, cara ao centro con Sergio. Sergio con Naivet, con problemas o marroquí, a presión é de Giovanni. Aparece Fran. Ten a Romero na banda esquerda, o desmarque tamén de Diego Tristán, a saída en falso de Bonano, e a Diego Tristán o lanzamento desviado de Tristán. En agua porque saiu un mal Bonano, portero argentino do Barcelona. Rubén Fran o desmarque de Diego Tristán. Así nunha acción moi similar chegou o gol do Barcelona no primeiro tempo. Pero despois chegou ese remate alto de Diego Tristán. O primeiro lanzamento a portería do Deportivo nesta segunda metade. Se nos esquecemos do gran gol de Fran no minuto 5, de momento Barcelona aínda non inquedou a portería de Molina. Xoga Luis Enrique, abre o xogo para a banda de Fernando. Fernando con Xavi, o balón do número 6 do Barcelona arriba, tapou ben Donato. Sergio con Víctor. Presión de Fernando Navarro, recuperou o xogador do Barcelona, Xavi. Con problemas o equipo catalán, Coquí con Cloifer. Gabri na banda dereita, vai buscar Xavi, o pase para Gabri. Está moi só Gabri, busca o caneo diante de Fran, ten que recuarde novo xogo Barcelona, balón atrás de Xavi para Fran de Boer. En contra o equipo catalán, Ocos na defensa do Deportivo. Segundo central do Barcelona, Fran de Boer para Alfonso, a recuperación do Deportivo, estaba preto desa acción colexiada, agora hai falta, debería haber cartón para Fran de Boer. Vai no haber o cartón para o xogador holandés do Fútbol Club Barcelona. O agarrón moi claro de Fran de Boer, que perdía ese balón. Aí está, a falta clarísima do central do Barcelona a Víctor. O segundo cartón que amosa neste partido, Esquinas Torres, un ten Reisiger que xa non está no campo, e este para Fran de Boer. Ataco Deportivo. Ten o balón Naivet, xoga con Fran, tapado por Gabri, recupera ben o xogador do Barcelona, Gabri. Agora saiu o curte Duser, o argentino, de novo volven coincidir Duser, Fran e Gabri. Ataca o Barcelona agora polo centro, Luis Enrique. Esquerda hasta Alfonso, por diante Cloifer, Luis Enrique con Alfonso. O centro raso de Alfonso, os pés de Donato. Pois aí que Gabri segue mancado na acción anterior con Fran. O contragolpe do Deportivo, Fran. A carreira de Naivet, de novo aí de 50 metros, como nos está a acostumar esta temporada Naivet a aparecer de súpeto no ataque do Deportivo. Agora recupera o marroquí a súa posición no centro da defensa. Ataca o Barcelona, sigue mancado Gabri. Alfonso con Héctor, que son 3 xogadores do Barcelona, 6 do Deportivo. Luis Enrique, debe cruzarse de novo Luis Enrique con Héctor. Luego defensa do Deportivo cara ao Curruncho. Aí está Luis Enrique, que será saque de portería para o equipo galego. Saque de portería para o Deportivo. Esta acción na que quedaba mancado Gabri. Valerón con Fran. O capitán do Deportivo de novo para o Canario. Pase en curto de Valerón para Sergio. Recolle Sergio con problemas para controlar. Tocou Xavi. Fran de Boer con Coquí, este con Puyol. Recibe Xavi, presionado agora por Sergio. Presiona ben o Deportivo. Fran diante de Puyol. Marchou defensa do Barcelona. Tocou na banda dereita para Gabri. Pero non avanza o Barcelona porque non ten o equipo de rechacha irías claras. Se atragou aí no centro do campo cando ten que superar esta liña. A do centro. Llega Xavi con Luis Enrique. Pide o balón Cloifer. O centro de Luis Enrique para Cloifer. Meteu a cabeza Naivet. Mete tamén a cabeza Duser. Entonces ese balón Sergio, chega tamén Alfonso. Non hai falta de Alfonso, ten o balón o Deportivo. Víctor, por diante Valerón, tamén Diego Tristán. Na banda esquerda aparece Fran, e polo centro Romero, é quen ten o balón Romero. Tocou Giovanni, toca tamén Saberio colexiado, que hai falta do brasileiro, de Giovanni. Estaba a dicir o árbitro andaluz que non era falta de Xavi, senón de Giovanni. A falta que xa sacou o Deportivo. Romero con Fran, vai chegar ao centro de Fran, pero aí non había ninguén para rematar. Estaba Diego Tristán dentro da área, ese balón foi cara ao segundo pau. E a pelota será para o conxunto catalán. A
última vez que puntuó aquí o Barcelona foi na temporada 96-97. Un equipo que el líder da Liga Española levaba 2 anos en ser líder. En outubro de 1999. Está a xogar no campo do Deportivo en Riazor. Estamos no minuto 17 da segunda metade. Deportivo 1, gol de Fran. Barcelona 1, gol de Cloifer. E de momento, nesta segunda metade, quen ten o balón, quen marca o ritmo do partido, é o equipo de Irureta. Donato con Dusser. Dusser de novo con Donato, este con Naivet. Fran. Para Sergio. O antes Dusser. O balón para Naivet que pide calma. Busca de novo a Fran. Tocou Gabri. Cloifer con Coquí. O erro de Xavi. Chega Valerón. Pase do Canario para Fran. Fran con Puyol. O centro de Fran as mans de Bonano. Chapou argentino. Toda xa en rapidez con Coquí. Este o pase en curto para Fernando. O pase de Fernando para Luis Enrique. Novo balón para o lateral esquerdo Barcelona. Que a temporada pasada tamén estivera aquí en Riazor, convocado cando Barcelona visitara este campo. Daquela non xogara. Non sei se ten a oportunidade este rapado filial. O balón para Giovanni, moi perigoso brasileiro dentro da área, estivo moi atento Romero. E córner para o Fútbol Club Barcelona. Está a falar Romero con Donato. E víamos que dicía Romero a Donato que estivese atento porque todos os pases do Barcelona son pases cara ao centro. E dende as bandas chega o Cloifer, o Alfonso ou Giovanni. O cuarto córner neste encontro para o equipo catalán. Entre Xavi quen golpea o balón. Sempre cara ao primeiro Pau. Que matou ninguén. O sacou Naivet. Ese saque de banda para o Barcelona. La banda saca Gabri. Va con Fernando, con Philippe Coquí. O desmarque de Alfonso aí fora de xogo de Alfonso. Tardou o holandés Coquí no pase. E despois o fora de xogo que a subía a Esquinas Torres, o quinto de Barcelona. Esa é unha posición adiantada de Alfonso. Este o córner que sacaba Xavi. Non golpeaba Dusser, tampouco Alfonso. E finalmente quen sacaba o perigo era Naivet. Balón arriba de Donato, as mans de Bonano. Tapou o porteiro argentino. E sacan curto, xoga con Fran de Boer. Holandés para Alfonso, con problemas para controlar. Apoya Luis Enrique Alfonso. Atrás Luis Enrique. Fernando con Puyol. Allí presiona o Deportivo, pero queda esquecida a banda dereita do Barcelona, que por onde ataca o equipo catalán. Gabri. Gabri con Romero, Gabri para Cloifer. Ven no corte Naivet. O balón acabou finalmente nos pés de Gabri, agora de Cloifer. Tentaba meterse dentro da área. Dusser. Acabou argentino. O balón Xavi. O pelota organizador de Barcelona. Xavi atrás para Bonano. E aí tan só presiona Diego Tristán. O balón de Bonano para Fernando. Ahora toca Alfonso con Luis Enrique. O capitán de Barcelona con Puyol. Está de banda a banda Diego Tristán presionando. Agora apoia tamén Fran e Dusser. Volvía a quedar a banda dereita do Barcelona esquecida. Marcadores do Deportivo, pero un balón que tocaba e Cloifer acaban contragolpe do equipo galego. Da Tristán dentro da área con Xavi Puyol. O balón Xavi. O dianteiro diante do centrocampista. Balón de Xavi para Cloifer. Chega antes Donato. Controla moi ben co peito Donato. Vai buscar o lanzamento. Amagou non. Controla Valerón. Canario xoga con Sergio. Sergio buscaba na banda dereita a Víctor. Tocou Barcelona, contragolpe do equipo de Rexat. Luis Enrique. O pase de Luis Enrique para a carreira de Alfonso. Aí levantase para o central do Deportivo. E vai sair Walter Pandiani. Busca o efecto do uruguayo que está dando resultado a Javier Irureta nos últimos partidos, cando o equipo busca mellorar un resultado que de momento está igualado. Pois non me extrañaría demasiado que marchase Diego Tristán, porque os últimos balóns que tocaba o dianteiro non estaba demasiado fino. Estaba a escoitar algúns asubíos dentro das bancadas. Xoga Fran. Fran con Romero. Busca a parede Romero. Fran pide unha falta de Gabri. O colexiado aplica a lei da vantaxe. Valerón con Donato. Pase de Donato para a banda dereita.
Aí nesa banda está Víctor, que vai ser dobrado agora por Héctor. Vai cara ao centro, Víctor. Víctor con Valerón, este con Fran. Agarra Fran a chegada de Romero. Mete o balón a Romero. Chegou antes o brasileiro Giovanni. Novo balón para o Deportivo. Saca os balóns como pode o Barcelona. E aí toda a vantaxe sempre para Donato ou Naivet. A carreira de Héctor dende a banda dereita. Héctor con Fernando. O balón dentro da área, ocasión do Deportivo. Bonano sai, balón para o segundo pau. Aí está Fran, vai o balón Fran, o lanzamento, gol do Deportivo. De novo un xogador galego volve a marcar na Coruña, volve a marcar en Riazor. Fran no minuto 22. E este gol volve a estar dedicado a Manuel Pablo. O gol de Fran. Ahí está o detalle de Valerón amosando esa camiseta. Ánimo, Manuel Pablo. Oxe, de momento, esperemos que esto remate así, están dedicando a victoria ao lateral canario. Pois novo gol de Fran, terceiro gol na Liga de Fran. O gol que chega no minuto 22. Aí os lazos tamén para Manuel Pablo dentro das bancadas de Riazor. No segundo pau estaba o xogador galego, só e gol de Fran. Aí está o centro de Víctor, vais a pelota Fran e furando. O gol de Fran e agora van a chegar os trocos porque vai entrar un xogador galego, tamén vai entrar Vexo a Trasorras e vai marchar tamén Diego Tristán. Imos ver si podemos falar co dianteiro sevillano do Deportivo. Diego, un segundito porque parece que estáis acostumbrando a la gente a ir a remolque de marcador y afortunadamente para vosotros ahora a remontar ese marcador al nuestro. Sí, la verdad es que sí, hemos tenido suerte de remontar otra vez, pero bueno, estamos haciendo un sobreesfuerzo que no es normal y yo creo que va a haber que cambiar, ¿no? Porque esto de ir siempre a remolque no nos gusta a nosotros mismos, pero bueno, siempre todo lo que sea ganar es bueno. Y Diego siempre buscando lo que muchas veces consigue, que es el gol, pero que llevas una temporada que quizás la falta de fortuna te impide aumentar ese número de goles personal, ¿no? Bueno, yo creo que ahora mismo lo más importante, ya lo he dicho montones de veces, no sigue siendo el colectivo. Está claro que para un delantero el hacer gol siempre es importante, pero bueno, hay temporada que es larga para hacer goles, ¿no? Una última pregunta, Diego. El Barcelona no está acusando, al menos es lo que se ve sobre el terreno de juego, las numerosas ausencias y está demostrando que cualquiera hoy por hoy puede ser titular en este equipo. Sí, igual que cualquier equipo de la Liga Española, ¿no? Está claro que hoy en día no hay rival fácil en este campeonato y todo lo que sea conseguir una victoria es muy importante para nosotros, ¿no? Muchas gracias. As palabras de Diego Tristán, foi o segundo troco do Deportivo. Entraba no minuto 23 despois de que volvese a marcar Fran, o uruguayo Pandiani no campo, o xogador que vai ser agora dianteiro centro Deportivo, e marchaba Diego Tristán. Nese mesmo minuto entraba un xogador galego do Fútbol Club Barcelona, rapaz de 20 anos, Roberto Trasorras, ese que toca o balón, e marchaba Alfonso. Foi tamén o segundo troco de Resacho, técnico do Fútbol Club Barcelona, que xa ten no campo a dous xogadores do filial, Fernando e Roberto Trasorras. Estamos xa no minuto 25 en Riazor, Deportivo 2, deulle a volta ao marcador o Deportivo, Barcelona 1. O Deportivo con esta victoria tería 14 puntos na clasificación, os mesmos que o Barcelona, e necesita gañar por 2 goles se quere rematar esta xornada de sábado como líder o equipo galego. Podemos confirmar o que dicíamos de Roy Mackay. 3 semanas aproximadamente de baixa por unha lesión que casi con toda seguridade se vai confirmar despois desa ecografía que se realizará a principios de semana. É dicir, a mesma lesión que Mauro Silva, a espera de saber o alcance desa rotura. Pois outra rotura fibrilar máis para a enfermería do Deportivo. A de Mauro Silva era a perna dereita, a de Roy Mackay na perna esquerda. Ataca o Fútbol Club Barcelona, Fran de Boer. O balón do holandés, busca a carreira de Giovanni, o brasileiro tapado por Romero, aínda que lle gañou ben as costas Giovanni, chegou antes que Emerson, buscaba o calcaño, pase para Trasorras. Romero con Naivet. Naivet busca a Pandiani, pero é saque de banda para o Barcelona. Estaba o Deportivo a marcar o ritmo do partido, agora que marcar ese ritmo o equipo de Alexanco de Resal. A Fran de Boer con Fernando. Fernando para Luis Enrico, capitán peitea ese balón de cabeza para Cloifer, novo balón de Luis Enrique fora. Ese balón que chegou rexeitado o capitán do Fútbol Club Barcelona. E este
este lanzamento que viron de Luis Enrique casi que no minuto 27 desta segunda metade e o primeiro lanzamento a portería do Barcelona no segundo tempo. Un balón que acabou rexeitado a Luis Enrique. No partido, o quinto lanzamento a portería do Barcelona. Novo capitán do conxunto catalán na banda esquerda, balón de Luis Enrique para Giovanni, con problemas o brasileiro, tapou ben o Deportivo. Donato. Buscar Donato a carreira de Pandiani. Guardaba aí o uruguayo, erro de Puyol, non chegou, tocou Puyol para Fran de Boer. Presionado Fran de Boer por Pandiani. Agora afogando aí dous xogadores do Deportivo, Víctor e Pandiani, a Fernando. E saque de banda para o Barcelona. Sacou Fernando, xoga atrás con Fran de Boer, este con Puyol. Puyol na banda dereita con Gabri. Gabri dicéndole a Xavi ou ven a Trasorras, que o vayan a apoiar, non chegaba a Trasorras, adiantouse Romero, recuperou o Deportivo. Romero con Valerón, o canario busca a Fran na banda esquerda, bo balón para Fran, vai chegar a Andrés Gabri, quita Gabri, córner, e agora aí tapado, e balón para o Deportivo. O último en tocar foi este xogador, Gabri, de banda, sacou Fran, con Valerón. Aguantou Valerón a Puyol, atrás con Romero, este con Fran, a parede Fran, Valerón, non vai chegar Fran, será saque de portería para Barcelona. Os dous goles de Fran que lle marcara aquí o Barcelona na temporada 97-98, tamén na campaña 98-99, este que ven repetido e o segundo gol de Fran neste encontro. De momento a mellor xeira de goles de Fran nas primeiras xornadas, e non fai falta ir ao libro para adiviñar que así é, porque non é un home que se prodigue moito no ataque, aínda que últimamente na Coruña o aficionado deportivo está disfrutando de un Fran moito máis ofensivo. No, pues están a ser goles moi valiosos, porque o das Palmas lle deu a vitoria ao Deportivo, os 3 puntos, e hoxe 2 goles de Fran acaban de facer que o gol na primeira metade de Cloifer estea totalmente esquecido polo momento. O Deportivo, Naivez con Fran, sempre Gabri detrás do capitán galego. Hai falta agora do xogador de Barcelona. Porque por momento os únicos xogadores amonestados son Reisiger e Fran de Boer. Fran de Boer é o único que está no campo, non está xa Reisiger. E valen por o momento os goles de Fran, 2 goles, un chegou no minuto 5 e outro no minuto 22. Aquí para Cloifer, triangulando este, tocaba a Xavi, Luis Enrique. O capitán volve a xogar con Xavi, aí presiona o Deportivo, xa fouse ben desa presión o Fútbol Club Barcelona. Cloifer na busca de Luis Enrique, pero ese balón acaba nos pés de Molina. Era bo pase a intención de Cloifer, pero reclamaban fora de xogo os xogadores do Deportivo. A verdade é que había 3 xogadores do Barcelona máis adiante que os últimos homes do conxunto deportivista. O balón para Pandiani, vai ser uruguayo esa pelota co peito. Fran está na banda esquerda, non lo ve Pandiani, agora si o pode ver. O balón para Fran, non foi bo pase de Pandiani, Fran recurta. Ollo o lanzamento de Fran, fora! Que ocasión de Fran! Tardou moito Pandiani, non foi nada bo o pase do uruguayo, pero despois marchou ben Fran de Puyol. E o lanzamento desviado. Boa ocasión para Fran no minuto 30. Nesta segunda metade as ocasións son do Deportivo, porque eu teño apuntado 2 goles de Fran, un remate de Tristán, este de Fran, e do Barcelona tan só un lanzamento a portería de Luis Enrique. Xa estamos por enriba do minuto 30 desta segunda metade. O Deportivo que está a ter a liña defensiva moi, pero que moi adiantada. Ás veces está incluso a uns 15 metros do centro do campo, e aí é onde non ten as ideas claras o equipo catalán. Luis Enrique con Xavi, atrás Xavi para Puyol. Gran presión a Gabri, marcha Gabri do capitán galego. A carreira de Gabri, que non ten a ninguén por diante, simplemente tiña a Roberto Trasorras, e agora colexiado e cando indica falta. Falta anterior a ese pase de Gabri. Xoga atrás Xavi con Fran de Boer. O
Deportivo, que é o equipo máis goleador da Liga Española. Marcou 2 goles xa contra o Barcelona, que era o equipo menos goleado. Agora vai haber cartón. Bueno, amagou aí cun posible cartón Esquinas Torre, un xogador do Deportivo, por desplazar o balón. Está aí a falta de Duser, que sinalou o colexiado. A falta que vai sacar o Barcelona. Xavi abre o xogo para a banda esquerda. O centro de Fernando. Reclamaban os xogadores, empurrón de Kluivert, e hai falta do dianteiro holandés. Falta que sinalou Esquinas Torres. Agora calman os xogadores do Deportivo, porque gaña o Deportivo en Riazor por 2-1. Imos camiños do minuto 33 desta segunda metade en Riazor. Os 2 goles do Deportivo chegaron na segunda metade. O gol do Barcelona chegou no primeiro tempo. Saca Molina, falta. Peitea ese balón Pandiani. Chegou Valerón, fixo Bonano. Xoga para Gabri. Presionado xa por Pandiani. Puyol, Gabri. E con os xogadores do Barcelona. Xavi. Dá para facer un desgaste forte, moi forte o Deportivo no centro campo, presionando. Impedindo aí que o Deportivo, que o Barcelona xogue con comodidade, como nesta ocasión. Vexan onde estaba Pandiani, que tocou ese balón. E saque de banda para o Barcelona. Saca o Barcelona e aí vai Pandiani xa a presionar. Vaya día de brega dos xogadores do Deportivo. E de feito nesta segunda metade xo un lanzamento a portería do Barcelona. Fran de Boer toca Romero mal e córner para o equipo catalán. Viña atrás del Romero a Trasorras. Córner para o Barcelona. O sexto córner neste partido para o equipo catalán. Vai coller o balón Xavi. Agora está todo o Deportivo. Os 11 xogadores do Deportivo dentro da súa área. Centro de Xavi, non chega a Puyol. Ese balón fora. Que remate de Roberto Trasorras. Dende fora da área, desviado. Boa volea do xogador galego. O remate chega no minuto 34 e o segundo lanzamento a portería do Barcelona. E aquí está, no córner. Non chegaba Puyol no primeiro pau. E esa aí a volea que engancha o xogador de Lugo. Héctor. Emerson, que xa está sin o chándal. Javier Irureta, por lo tanto, que vai realizar o terceiro troco no Deportivo. Toca Fernando para Fran de Boer. O balón do holandés agora para Puyol. Reclama máis rapidez Xavi. Marcha Puyol de Valerón. Agora recolle Kluivert. Vai esa pelota co peito Xavi. Abre o xogo para a banda esquerda. O apertura de Xavi. Está Fernando, centro de Fernando, moi perigoso, remate de cabeza desviado de Giovanni. Agora sí está a chegar o Fútbol Club Barcelona, pero de momento sin moito perigo para a portería de Molina. Vai chegar o terceiro troco que anunciaba Xosé Luis. Lembren, entrou Víctor na primeira metade, entrou Pandiani no minuto 23 e agora no minuto 30 o que se entraremos. É o que se retira de Valerón. Valerón que se retira do terreo de xogo. Quere guardalo, imagino, Irureta, ou dosificalo no posible para o partido do próximo martes en Lille. O Deportivo volverá ali á Liga de Campións a disputar curiosamente aquela primeira xornada, aquela aprazada no seu momento polos acontecementos vividos nos Estados Unidos. Pois o terceiro... Imos ver se podemos, non sei se é posible falar con Valerón. Pois non foi un mal partido, ni moito menos de Valerón. Ademais é dos máis convencidos para dedicarlle a Manuel Pablo este encontro. Estás con el, José Luis? Estamos con Valerón, imagino que contento, porque hoy parece que sí se va a cumplir el deseo de dedicarle esta victoria a tu buen amigo Manuel Pablo. Bueno, vamos a esperar a que termine el partido, ¿eh? Hasta que termine no podemos saber, pero bueno, contento porque por lo menos estamos por delante. Bueno, pero tranquilízale un poquito para que no sufra mucho porque queda muy poco ya, quedan 9 minutos. Seguro que está sufriendo tanto como nosotros porque
a ver si termina el partido ya y podemos ganar. Juan Carlos, estáis mal acostumbrando a la gente, no sé si decir mal acostumbrando, pero bueno, a fin de cuentas viene siendo la tónica habitual a ir a remolque del marcador y al final, a base de trabajo y de coraje, remontar los partidos. Sí, la verdad que físicamente y psicológicamente, pues esto te cansa mucho más que si vas por delante del marcador, ¿no? Llevamos muchos partidos así y bueno, esperemos que por lo menos se pueda conseguir la victoria tal y como sea, ¿no? Así sea, que así sea, gracias y suerte. A palabras dun dos canarios do Deportivo, Juan Carlos Valerón, outro canario, Manuel Pablo, que estaba neste partido. Deportivo está a gañar por 2-1. Estamos no minuto 37 da segunda metade. Gaña o equipo galego, pero tan só ten un gol de vantaxe no marcador. Marchou Xavi de Fran, o balón para Trasorras. Este mete a pelota dentro da área do Deportivo, tocou Romero. Toca tamén Tusser para Fran. De novo con Gabri, Fran con Pandiani. Al pase agora do uruguayo, chega Coquí, que xoga con Fran de Boer. Pase de Fran de Boer para Xavi, este con Puyol. Deportivo agora agarda máis atrás. Da Trasorras na banda dereita, xoga co seu capitán, con Luis Enrique. Este con Coquí, non hai ninguén. Aparece agora Emerson diante de Coquí. Abre o holandés o xogo para a banda de Fernando. Contrase Fernando con Víctor. Aí vale a experiencia do xogador do Deportivo. E saca ese balón Víctor a Fernando. E será balón do Deportivo de banda. Saque de banda. Non sinalou nada Esquinas Torres nesa acción. Esta queremos repetida. O saque de banda para o conxunto galego. No, pois será falta finalmente. Aquella falta que sinalou Esquinas Torres de Coquí a Víctor. Casado Deportivo, o salto de Puyol con Pandiani, tocou Puyol, vai a pelota Romero, o pase de Romero para Sergio, yo que se mete Sergio, aí fora de xogo. Aí fora de xogo, o quinto fora de xogo do Deportivo, os 4 anteriores foron de Tristán, este de Sergio. Pois non está moi de acordo o banco de suplentes do Deportivo, non está moi de acordo, Hai un xogador de Barcelona, ven na parte esquerda da imaxe, pues que está en línea con Sergio, pero aquí entra tamén o aceno do asistente de Esquinas Torres. Era un bo pase cara a Sergio, o quinto fora de xogo Deportivo neste encontro. Gabri contra Sorras, chega antes Romero, Romero con Fran. Aguanta o xogador galego, está tan só no campo do Barcelona, Fran, Emerson e Romero. Agora chegan tamén Pandiani e Víctor. Tocou Puyol, balón para Xavi. E onde se ralentiza moito o xogo do Barcelona, o pase de Xavi na busca de Gabri, pero aí vai tapar Tusser. E saque de portería para o Deportivo. Aí onde non funciona Barcelona, onde non ten bandas hoxe o equipo catalán. Está moi esquecido Giovanni, e agora xa está a xogar como dianteiro centro con Cloifer. Aí polo centro brasileiro. Quizás botará de menos, por exemplo, a Overmars o Barcelona. Giovanni estivese, por exemplo, na banda dereita. Vai sacar de banda o equipo de Resach, que non chegaba ni moito menos o técnico catalán. Unha postura victimista este encontro, malia as 11 baixas que ten o seu equipo. 8 por lesión e 3 Rivaldo, Coco e Anderson, porque están coas súas seleccións. Coco, por certo, xogábose con Italia contra Hungría. Italia gañou, Italia estará no Mundial. Hai moitas xa seleccións clasificadas para o Mundial: Italia, Croacia, Polonia, Suecia, Rusia, Portugal, Dinamarca, Inglaterra selaron hoxe a súa clasificación. Pois este balón dentro da área e fora de xogo. Como tarda Esquinas Torres en sinalar o fora de xogo. Creo que nesta ocasión foi a instancias do asistente que cubre o ataque do Fútbol Club Barcelona. Pois aí está a posición incorrecta do xogador do Fútbol Club Barcelona. Este que vemos é Giovanni. E o sexto fora de xogo do equipo catalán. E que tardou moito porque deu tempo, na vez creo que foi, a sacarlle o balón a Giovanni cando iba a lanzar o brasileiro. Toca Puyol e saque de banda para o Deportivo. O Deportivo que esta temporada na Liga, partidos que tivo que estar por embaixo no marcador, por exemplo, o derbi contra o Celta. O mércoles pasado, no campo do Villarreal, no punto que conseguiu o equipo galego, empezaba gañando o Villarreal, empataba na segunda metade Donato.
E tamén contra o Alavés o Deportivo no último minuto de encontro marcaba o gol da vitoria, un gol daquela de Sergio. E tamén en Liga de Campións con Olympiacos neste mismo escenario. Bueno, sin esquecernos, obviamente, do partido do Manchester. Sí. Aquelo sí que fora apoteósico porque no minuto 86 marcaba o empate o Deportivo e no minuto 89 marcaba Naivet. Unha desas subidas do defensa do Deportivo ao ataque. Ten o balón o Barcelona, Luis Enrique xoga con Kluivert. O pase do holandés para a banda de Trasorras, baixa ben a pelota o xogador galego. Trasorras tenta marchar de Romero. O Romero para Sergio, agora aguanta Sergio, mete o balón para que Pandiani baixa a pelota co peito e abra ben o solo para a banda de Víctor con Emerson, por diante só está Pandiani. Agora hai 6 xogadores do Barcelona, só está Víctor e ten que xogar atrás con Emerson. Abre ben o xogo para a banda esquerda Emerson, aí estaba Fran. Os xogadores galegos, Fran e Trasorras, hai falta do de Lugo. Falta clara deste xogador que ven aquí e a súa estrea esta temporada na Liga co Barcelona, non en competicións europeas, e ten 20 anos. Agora Héctor vai cara ao banco de suplentes do Deportivo, mira que ten un pinchazo aí no muslo, Na parte posterior do muslo a perna dereita. Pero parece que este non é do alcance, afortunadamente, do sufrido por Roy Mackay. De banda vai sacar o Deportivo, estamos a no minuto 43, Pandiani. Tapa Gabri a Pandiani. O centro uruguayo, pero o colexiado que saque de portería para o Barcelona. De portería saca San Bonano, xoga con Fernando. Este agarda Luis Enrique, controla o capitán do Barcelona. Luis Enrique con Fernando. Xogador do filial atrás con Xavi, presiona Pandiani agora, abre o xogo Xavi para Gabri. Xavi chama a Trasorras, aparece o galego, marcha, vai agora para o centro, xoga con Kluivert, chega antes Emerson. O manejo de Emerson diante de Xavi, pasado ese balón de Emerson, tocou Fran de Boer, Kluivert. O balón de Fernando, que volve a acabar nos pés de Luis Enrique. Luis Enrique pegado xa nesta segunda metade, nos últimos minutos, na banda esquerda do Barcelona. Perdeu o balón o capitán do equipo catalán, saca Donato e saque de banda para o Barcelona. Pesan a Héctor, estamos a por enriba no minuto 44 desta segunda metade. Deportivo 2, 2 goles dun xogador galego, 2 goles de Fran, Barcelona 1. Sería a primeira derrota esta temporada do Barcelona. E a máis recibiu nun partido, esta visita a Riazor, tantos goles como nas 6 jornadas anteriores. 3 minutos que engade a este segundo tempo árbitro. Toca de cabeza Kluivert, o balón a Molina e o partido vai chegar ata o minuto 48, igual que na primeira metade. Ainda non levantou o luminoso, pero polas indicacións que lle facía o delegado do Deportivo, creo que van ser 3 minutos, efectivamente. Toca Duser e o que le sabe que hai falta ao xogador do Deportivo. E só lle quedan 3 minutos ao Barcelona para empatar este partido, 3 minutos ao Deportivo para defender a súa vitoria e para, quen sabe, se marcar un gol máis o equipo galego e colocarse como líder. Xavi con Fernando, balón de Fernando para Kluivert, toca de cabeza Naivet, tamén de cabeza Pandiani con Víctor, o pase de Víctor para Héctor, ten o balón Luis Enrique. Acción de Víctor para o xogador do Barcelona, non había falta nesa acción e saque de banda para o Deportivo. Non presiona demasiado o Barcelona, de feito nesta segunda metade agas nun par de lanzamentos, lembren aquí la volea de Trasorras, unha ocasión de Giovanni. Aló polo minuto 34 desta segunda metade, pouco máis do Barcelona neste segundo tempo. Pouco que fixese demasiado o equipo catalán na primeira metade. Marcou un gol de Kluivert e como ocasión máis clara tamén tivo un balón de Naivet que petaba no traveseiro da portería de Molina. Recuperou o Deportivo, Naivet con Emerson. Aguanta o brasileiro, xoga con Pandiani, hai falta de Pandiani. Puxo demasiado corpo aí Pandiani, mal as súas protestas, a falta do dianteiro do Deportivo a Puyol e a falta que saca xa con rapidez o Barcelona. Xavi acumula o Barcelona, xogadores por diante. O
pero hai moita distancia entre Xavi e os dianteiros. Ten o balón Luis Enrique, tapado por Sergio. Balón para Fran de Boer. Fran de Boer, Kluivert. O balón de Kluivert para Coquín, que se mete dentro da área. Es para Coquín no momento do lanzamento. Estaba aí atento Donato. Daba Pandiani o erro de Fran de Boer. Ten o balón Xavi. Volve a acosar o Barcelona nestes últimos minutos. De cabeza non chega Kluivert. Si o fai Naivet. Aí vai, unha nova carreira do marroquí. Agora evitaba a posición de fora de xogo Pandiani. E aí que ese balón de Naivet se perda pola línea de banda. Este momento no que esbaraba Coquín na acción anterior cando o holandés estaba dentro da área. Estamos xa nos últimos 40 segundos deste encontro. Fran de Boer. Fran de Boer xoga para Trasorras, mete a cabeza Romero. Baixa a pelota Emerson. Unha baixa co peito Pandiani, marcha de Gabri, reclama falta Pandiani, toca Puyol. Non hai falta, deixa ese balón que saia pola línea de banda Romero, porque balón para o Deportivo. Os últimos 20 segundos. En Riazor, Deportivo 2, Barcelona 1. Está o Deportivo a un paso de sumar a segunda victoria esta temporada en Riazor. Gañou na primeira xornada por 4-0 o Valladolid. Perdeu aquí diante do Athletic, empatou diante do Celta e agora Deportivo suma a segunda victoria da temporada en Riazor. 14 puntos ten o Deportivo. Victoria do equipo galego por 2-1. Venceu o Deportivo. Estamos, sí, compañeiros, estamos con protagonistas, en dúbida, do partido. Con Fran, que me gustaría nos explicara dónde está o segredo dese Fran goleador que agora estamos vivindo. No, segredo non, a verdad que estou un pouco de racha e mientras siga acompañando esta racha hai que siga aproveitando. Bueno, é racha, pero tamén é confianza, porque se ve moito máis ofensivo que nunca, diría eu. No, eu creo que este ano o equipo está sendo moito máis ofensivo, estamos creando moitas máis oportunidades, pero a pena é que sempre vamos por detrás do marcador, pero bueno, tamén é moi importante estas remontadas que estamos facendo. Unha última cousa, ti decías cando o Deportivo lle ganou aquí ao Manchester despois de gañarlle que firmarías gañar sempre así, pero este é un sufrimento constante, Non sei que está pasando este ano aquí en Riazor, pero a verdade que as primeiras partes estamos sufrindo moito, sempre chegamos ao descanso casi sempre co marcador en conta, pero máis importante que o equipo sabe reaccionar. Moitas gracias. As palabras do capitán do Deportivo, as palabras de Fran, falamos agora con Donato. Manuel Pablo, ánimo, creo que poden ver vostedes a vitoria dedicouse a él, bueno, non era hora porque non pasou máis que un partido, digo eu que merecidísima, porque imagino que ele estará disfrutando tamén, Donato. Mira, nada mejor que